Boas noites. Vamos a ir coas noticias do Observa. Vamos a empezar coa sección de violencia de xénero, que como sabedes, pois temos a feminicidio.net de vacacións, por lo tanto, pois non temos toda esa información que hai que visibilizar diariamente, vale? Toda esa información sobre condenas, sobre asesinatos, sobre denuncias, vale, de violencia de xénero en torno a muller que o que fan en presentar unha realidade diaria, vale, que viven as mulleres e que non se lle quere dar pois toda esa importancia, vale? Vox quere saber os beneficiarios andaluces da lei Solo Si es Si para calibrar os recursos xudiciais en violencia de xénero. O presidente andaluz Manuel Gavira sostén que é unha iniciativa estadística para dimensionar os servizos públicos. Apela a coñecer a evolución da criminalidade sexual e así ampliar a resposta sobre. Empeza a show de Vox e o PP coa violencia de xénero en Andalucía, vale? Xa non só violencia de xénero, o que ven sendo todos eses casos de violencia de xénero que hai contra as mulleres, vale? Que son os homes que xeneran toda esa violencia contra elas, senón que tamén en torno o que a súa mediciña e as súas cousas respecta, vale? Como podemos ver o ano pasado en Andalucía, houve unha serie de escándalos co tema dos cánceres de mama e das ecografías e todo isto que saiu e que morreu moitísima xente, moitísimas mulleres, ou que perderon os peitos moitísimas mulleres por culpa de toda esta xente que non se preocupa, vale, pola xente que goberna, simplemente está aí pois para facer un salario como se traballase nunha empresa e quere marchar rápido para casa ou acabar o día, cando para eso non te metas a político, vale? Obviamente o cargo de político ten unha responsabilidade moi grande, non vale calqueira, e obviamente podemos mirar que este partido non está capacitado para gobernar, pero que nin este partido nin a ultradereita. Por lo tanto, eso. Xa podemos mirar, empeza só de Vox, vale, o PP coa violencia de xénero en Andalucía, chama beneficiarios os agresores sexuais, equiparando a todos os agresores cos que obtiveron algún beneficio tras a chamada lei do Solo Si es Si. Intenta xogar coa idea de denuncias falsas en violencia sexual, ou presentar as denuncias por un lado e comparalas coas sentencias condenatorias por outro, para poder concluir que a non condea é denuncia falsa, pero como fan na violencia de xénero na parella. Os recursos da Consellería deben ter en conta a realidade social da violencia sexual, non só as denuncias e as condeas, pois é sobre esa realidade social sobre a que hai que actuar. Parte do problema nos casos que non se condenan é falta de recursos e formación para investigar e valorar adecuadamente as víctimas e o trato que se dá ás mulleres durante o proceso. A súa valoración dende a Consellería debe ter en conta esta forma de actuar, non o número de casos sobre os que se actúa incorrectamente. En España, cada día agreden sexualmente a máis de 1.400 mulleres e violan a máis de 280, macroencuesta de 2024, moitas de elas en Andalucía. En eso se debería estar traballando xa, que é precisamente nese tipo de cousas nas que se lexisla a hora de crear as leis, vale? O que intentan cambiar a atención, o que intentan é victimizar os agresores, vale? Neste caso, victimizalos no sentido de hai pobriños, ou neste caso que queren pois resaltar pois o mal que o fixeron outros, que simplemente pois os deixan libres ou se benefician, vale? Por lo tanto, fala de que hubo xente que se beneficiou dos cambios das leis e intentan, bueno, pues, desviar a atención, vale? Desvían a atención en vez de actuar sobre o que hai que actuar. Por aquí, por exemplo, no canal xa presentamos unha iniciativa, vale? Unha iniciativa que dende o primeiro momento no que se denuncia a víctima, no primeiro momento no que se denuncia é ese momento no que a muller está pedindo axuda, vale? A muller acude a denunciar a policía para pedir axuda ás autoridades, para pedir axuda á xustiza, vale? Sobre toda esta violencia que está recibindo a muller no seu ámbito personal. A muller coñece mellor que ninguén pois o seu agresor, e precisamente por isto é polo que acude a pedir axuda, vale? Está dicindo, pois me está pasando isto, estou mirando isto, etcétera, etcétera, vale? Como pasa en casi todos os casos, vale? Pois moitas veces non se lle dá importancia, non se ten en conta pois todo isto, vale? Precisamente por eso a proposta é crear un servizo exclusivo que se dedique a
primeira denuncia de violencia de xénero, isto pasa xa a importar, se pasa a protexer a víctima en caso que necesite, se pasa a investigar o tipo, vale, a súa conducta, a tomar testemunho tanto dun como de outro, e obviamente ten que haber un servizo dedicado pois á vigilancia dun, á vigilancia do outro. Podemos ver que a víctima, no caso da Garda Civil, había denunciado, había pedido axuda de mil e unha formas, e ela mesma sabía que iba a acabar moi mal para ela, vale? Precisamente por ese tipo de cousas, ao final acabou moi mal. Por lo tanto, a víctima, o sea, o agresor, o asesino, o maltratador que leva convivindo a muller con el durante anos, o coñece perfectamente a muller e sabe ao final, porque acaba vivindo e sufrindo todo eso, hasta que punto é capaz de chegar, vale? Ela mesma decía pois que non iba a parar hasta que a matara, e ao final foi o que pasou. Por que? Pois por non tomarse en serio toda o que ten que pasar. E cal foi o error? Pois deixar o tipo, vale, sen unha vigilancia, e a víctima sen unha protección previa, vale, e podemos mirar como hasta onde é capaz de chegar a violencia de xénero, neste caso, pois no asente da Garda Civil, que entendo que se aproveitou pois da súa posición precisamente para poder acercarse máis que ninguén a outro Garda Civil e arrancarlle a arma, pero o fixo nunha comisaría da Garda Civil, vale? Por lo tanto, hasta onde é capaz de chegar a vista de todo o mundo e con tal de acabar coa súa vida, vale? Porque el se cree con ese dereito e non é capaz de asumir, vale? En ese momento, pois deixan de ser persoas, perden esa capacidade que teñen, vale, de persoas, se creen pois que con dereito a tomar unha decisión tan grave como dicir pois que a súa vida se acaba porque toma esta decisión un animal, vale? Un animal porque obviamente non chega á capacidade de ser humano, porque o ser humano ten unha serie de capacidades, e esas capacidades postas en funcionamento impiden, fan pensar de maneira lóxica e actuar de unha maneira que obviamente se toman unha serie de decisións que non son estas, vale? Por lo tanto, isto o único que fai é mostrar unha parte da sociedade como é o xénero masculino, que simplemente vive noutra época, é totalmente retrógrado, se cree que sigue tendo pois ese como se dice, ese control sobre a muller, e non é capaz de entender pois que a muller ten a necesidade ou ten a liberdade de decidir sobre as súas propias sobre o seu propio corpo, sobre a súa propia vida, e que non hai ninguén que lle poda obligar a tomar isto. Por lo tanto, o que estamos a mirar é que unha gran parte desta sociedade dos homes, vale, que son 100 o ano pasado foron 100, vale, non queramos quitarlle importancia porque a ten, vale, cada asesinato, non debe haber ningún asesinato, vale, non porque haya, non sexa un número que importe máis que unha enfermidade, por exemplo, cardiovascular, parece ser o principal motivo de mortalidade nas mulleres, pero o principal problema, o principal risco de asesinato, vale, por parte hacia unha muller son os homes, vale, e hacia os homes tamén son os homes, por lo tanto é o home o problema, pero o home xa non é un problema xa solo para as mulleres, senón tamén pos homes, vale, porque se creen que teñen ese de decidir que son eles os que poden e non poden acabar coas vidas dos demais, vale, eso simplemente é vivir noutra época, é ser retrógrado, e podemos mirar aparte ese tipo, vale, de conducta retrógrada precisamente cando chegan ao poder como se dice, partidos, vale, políticos que representan pois unha forma de ser, de actuar e de pensar doutra época, vale, dunha época pois anterior na que obviamente pois o capitalismo non era posto en dúbida, as mulleres eran propiedade dos homes, e podemos ver ese tipo de actitude en partidos como os máis conservadores, vale, como Vox, como Donald Trump, como republicano gobernado por Donald Trump, etcétera, etcétera, vale. Por lo tanto, ese tipo de conducta retrógrada forma parte desta sociedade, pero forma parte desta sociedade precisamente porque é o xénero masculino o que ten que eliminar toda esa violencia que foi adquirindo e dándolle
como dicindo que era como cultura, por así decirlo, vale? E nada, vamos a deixar, bueno, vamos a seguir, vale? O detido por asesinar a súa parella en Marbella, Málaga, confesou o crimen á policía. A víctima é unha muller de transexual de 35 anos e o asesinato se investiga como violencia doméstica. O 016 é o teléfono de atención a víctimas gratuito, non deixa huella na factura. Vale, o presunto homicida en Marbella e a súa parella se denunciaron unha semana antes do crimen por unha agresión mutua. Sí, pero ao final o que acabou morto foi a muller, vale? O verán dispara en Vigo os quebrantamentos entre as parellas que non poden verse nin comunicar. Pois isto é así, vale? Son eles sempre os que acaban quebrantando pois este tipo de condenas, precisamente porque se creen que teñen autoridade, se acaban pasando este tipo de respeto por onde eles saben, vale? E ao final eso ten unha serie de consecuencias e hai que pensar moi ben todo isto que se está a facer no momento de actuar, vale? Pero se pensaran, se os maltratadores, se os machistas, se os asesinos, os feminicidas, xa non estamos a falar dos que xa cometeron o crimen, senón dos que van a cometer o crimen, pensaran, vale? De forma inteligente, pois non farían o que fan, vale? Precisamente por eso, pois podemos decir que non chegan a unha serie de razonamentos mínimos, vale? Que ten a sociedade. De feito, é bastante, a min isto pásame moitísimo, comentaba con unha psicóloga, dicíalle que pasa moito eso de darte conta de cando unha persoa non chega a certos conceptos, vale? Que unha persoa, ou polo menos pola miña parte, son consciente, doume conta todo o rato. Non porque non queiran, senón porque non poden chegar a ser. Que pasou con Tasia Fortún? O que se sabe dunha muller encontrada colgada dun árbol. A morte da nai de 4 fillos, cuyo corpo foi hallado o 3 de agosto detrás dunha casa abandonada en Jackson, continúa baixo investigación. A súa familia rechaza a posibilidade dun suicidio. Encontraron a muller negra de 29 anos colgada dun árbol en Mississippi, ha reavivado temores ligados ao oscuro historial da violencia racial do Estado, pero no caso de Tasia Fortún, unha nai de 4 fillos cuyo corpo apareceu no pasado 3 de agosto detrás dunha vivenda abandonada en Jackson, as autoridades todavía non han establecido que ocurriu. A policía mantén aberta unha investigación e espera os resultados dunha autopsia que deberá determinar a causa e a maneira do seu falecemento. O Departamento de Policía de Jackson describiu o caso como unha investigación de morte activa en curso. Mentre os investigadores reúnen información, a familia de Fortún ha rechazado públicamente a posibilidade de que ela se quitara. Quen era Tasia Fortún? Fortún había vivido en Mississippi durante máis dunha década e era nai de 4 fillos. Súa nai, Christy Spivey, contou ao ABC News que a última vez que viu a súa filla foi o 26 de xullo, cando Fortún viaxaba a Kentucky para asistir a unha reunión familiar. Spivey asegurou que a súa filla se encontraba en bo estado emocional, ela estaba mellor do que había visto en moito tempo, díxolle o medio de ABC News, vale? Está en paz. A nai tamén describiu a Fortún como unha muller forte, cariñosa e chea de vida. Tanto ela como outros familiares han insistido en que non creen que se haya suicidado. Ela non fixo eso, afirmou Spivey. Coñece a miña filla, ela non fixo eso. O pai de Fortún, Antonio Fortún, tamén dixo que a súa filla amaba a vida, aos seus fillos e a súa familia, e asegurou que os seus familiares continuarán presionando para que se esclareza o ocurrido. Que se sabe? A policía acudiu a unha vivenda abandonada en Jackson o 3 de agosto, despois de que se reportara o hallazgo dun corpo posteriormente a oficina forense do condado de Hinds identificou a víctima como Tasia Fortún. O seu corpo foi trasladado á Oficina Médico Forense Estatal de Mississippi, onde realizaron autopsia para determinar a maneira da morte. Neste momento, as autoridades non han clasificado oficialmente o falecemento como suicidio ou homicidio, nin han informado públicamente de evidencias que permitan establecer que houve participación de outra persoa. Un dos nomes que apareceu na investigación é o de Trent Anderson, de 65 anos, quen vive no mismo sector onde foi encontrado o corpo. Detectives o entrevistaron en relación coa morte. De acordo coa prensa local, Anderson recoñeceu haber tido unha discusión con Fortún, pero negou haber participado na súa morte. Tamén negou haber mantido unha relación con ela, aínda que os investigadores indicaron que ambos habían mantido unha relación. Anderson foi arrestado o 4 de agosto, pero por un caso completamente distinto, posesión de arma de lume, sendo un delincuente convicto. Un xuez fixou a súa fianza de $250,000
O home non ha sido acusado da morte de Fortune e a policía de Jackson non ha confirmado oficialmente que sea unha persoa de interés. Por elo, o seu arresto polo cargo relacionado coa arma non constituinte unha acusación que responsabiliza por a morte da muller. Por que xenera tanta preocupación? O hallazgo dunha muller negra colgada dun árbol provoca unha especial inquietude en Mississippi debido á historia de violencia racial do estado. Sin embargo, non existe evidencia de a proba de Fortune xa haya sido víctima de linchamento ou dun crimen motivado por razóns raciais. De feito, a súa propia nai pediu que a morte da súa filla non fora asociada con odio racial. No meu corazón sinto que non ten unha motivación racial, dixo Spivey, quen asegurou que quería que o nome de Fortune estivera relacionado con amor e alegría. Bueno, pois a verdade é que é sospeitoso, vale? Sobre todo, pois habendo tantos casos, vale? No que as mulleres son víctimas de violencia de xénero, aparecer colgadas, ten que ser se non foi ela, vale? Colgala ten que ser un crimen pasional, vale? Facer creer que se colgou, ter a sangre fría de despois de morta, pois colgala, etcétera, etcétera, bueno, pois non o pode facer calquera, vale? Por eso, precisamente o sospeitoso que xa un exconvicto, pois obviamente tento as papeletas, vale? Vale, pois hasta aquí o 12, vale? Porque a verdade é que xa podedes ver que non temos máis noticias que as que xa toca. A ONU ofrece apoio a Colombia tras o terremoto de magnitude 7,4 que deixou máis de 100, como sabedes, é o tema do día, vale? O tema do día, vamos a catástrofe deste mes, por así decirlo. Expertos condenan a escalada de ataques contra palestinos en Gaza e Cisjordania. Esto sabe de onde? Esto de onde? Documentan ataques deliberados contra civiles, escolas e hospitales en Myanmar. Detrás de cada fotografía, testimonio en imaxe satelital hai comunidades que viven baixo a ameaza constante da violencia. Membros da entidade encargada de investigar a crímenes en Myanmar están preservando as probas que poden utilizarse en futuros procesos judiciais e determinan quenes ordenaron e executaron os crímenes máis graves. O calor dos océanos alcanzou un máximo histórico en xullo, en medio de múltiples extremos climáticos. A verdade é que, sinceramente, xa tiñamos, o sea, eu, como xa sabedes, pois xa presentei, o sea, xa cando foi do terremoto de Venezuela, cando foi do terremoto en Venezuela, pois que fora desa magnitude, que fixera todos esos estragos, vale, que non se deran antes, unha catástrofe destas dimensións, vale, tanto en Venezuela como ahora en Colombia, son sucesos non, como se dice, non cotidianos, vale, non son cousas que pasen todos os días, todos os anos no planeta, vale, precisamente, pois empezar a pensar, a darnos un conta tamén de que pois igual non é casualidade tampouco que se estén elevando cada ano máis as temperaturas, que o clima este cambiando, pode ser pois que en parte afecte, vale, a este movimento, que igual non ten que ver, vale, porque igual eu falo pois de sen sabelo, por querer darlle unha explicación a este cambio climático, vale, porque moita xente di, non é que cambio. Igual todo este calor se deu, moita xente é negacionista ao cambio climático, vale? Pero igual empezamos a mirar pois este tipo de sucesos máis a menudo precisamente porque estamos cambiando o clima. O clima pode afectar pois o calor que hai, pode facer pois que os materiais tanto dentro do mar como as placas tectónicas pois estén máis dilatadas porque hai un gradiño máis de calor, vale? O que provoca pois máis movimentos destos, vale? De todas formas, o sismo que se deu en Colombia se dá nunha zona que xa é típica, encima unha placa tectónica, é unha zona pois típica de que haya este tipo de movimentos, vale? Pero que haya este tipo de movimentos, ao final é unha cousa, vale? Pero o que podemos ver, os estragos que fan, pois son outras cousas, vale? Porque non, polo menos eu non teño recordo de mirar este tipo de cousas, de mirar este tipo de estragos a hora de que se leven a cabo pois todos estes terremotos, aparte desta magnitude, afectando a tantas persoas, as vidas de tanta xente, vale? E nada, simplemente pois eu quero pensar, vale? Vamos a colocalo, por así decirlo, cunha interrogación, pois unha interrogación por saber se hai algún tipo de relación, que a medida que vayan pasando o tempo, esperemos que non, vale? Pois se poida asociar ou non ao cambio climático, e se o cambio climático pode chegar a afectar a que haya máis desplazamentos das placas tectónicas.
a hora de haber pois unha dilatación dos propios materiais, vale? Dos materiais non, pero do propio, como se dice, sí, unha dilatación das placas tectónicas, dos seus materiais, etc, e que isto provoque pois uns descorrementos máis frecuentes, vale? Como dúbida. O sea, como incógnita deixa. Un mundo máis cálido cambia o punto de partida. Para os océanos do planeta registraron en xullo unhas temperaturas superficiais máis altas observadas para ese mes, en medio dun verán boreal marcado por olas de calor persistentes, sequías, incendios forestais, no outro extremo chuvias torrenciais e inundacións. Ao mesmo tempo, xullo de 2026 foi empatado con 2024, o segundo xullo máis cálido registrado a nivel mundial, cunha temperatura media de 1,47 grados centígrados superior ao nivel preindustrial, según datos do Servicio de Cambio Climático de Copérnicos difundidos este martes pola Organización Meteorolóxica Mundial. O calor non se limita á superficie terrestre. Durante a primeira mitade do ano, aproximadamente o 32% dos océanos do mundo experimentou condicións de ola de calor marina de distinta intensidade. A segunda maior extensión observada despois de 2024. En xullo, as temperaturas foron excepcionalmente altas en amplias zonas do Pacífico tropical, mentras o Atlántico frente a Europa e o Mediterráneo occidental registraron fortes e severas olas de calor marino. Para a Organización Mundial Meteorolóxica, os extremos observados durante os últimos meses responden á combinación entre o calentamento global a largo plazo provocado por o cambio climático e patróns meteorolóxicos persistentes. John Kennedy, responsable de información climática da organización, explicou que unha sucesión de sistemas de altas e baixas presións se ha mantido alrededor do hemisferio norte. As zonas de altas presións solen favorecer temperaturas elevadas e condicións secas, mentras que as de baixa presión traen condicións máis frescas e húmedas. Esos sistemas poden permanecer prácticamente bloqueados durante días e incluso semanas. En xuño, as altas presións e o calor asociado afectaron simultaneamente a Europa Occidental, América do Norte e Asia Central durante xullo e comezos de agosto, patróns similares persistiron nesas rexións e alcanzaron tamén partes de Asia Oriental. Polo cambio climático está modificando as condicións sobre as que actúan os fenómenos meteorolóxicos. Kennedy comparou a situación actual con xuño de 1976, cando se produzo unha distribución de altas e baixas presións similares. Entonces explicou, había algunhas zonas excepcionalmente cálidas dentro dun mundo moito máis frío. En 2026 a situación prácticamente se invertiu. Predominan temperaturas elevadas e quedan só algunhas zonas relativamente frescas. Debido ao quentamento a largo plazo, as zonas máis frescas xa non son tan frescas como habría sido no ano pasado. As zonas cálidas son máis cálidas. O calentamento significa ademais calor extremo, está aumentando en frecuencia, intensidade e duración, está afectando a superficies cada vez maiores. Ese patrón continuará no futuro, mentras que os gases de efecto invernadoiro sigan acumulándose na atmósfera, sinalou Kennedy, citando as conclusións do panel intergubernamental sobre o cambio climático. O océano tamén alimenta o calor sobre a Terra. As temperaturas excepcionalmente altas do mar poden a súa vez contribuir a intensificar o calor en zonas costeiras. A OMS sinalou que o Mediterráneo e as aguas do oeste de Europa han estado extraordinariamente cálidos. Esas olas de calor marinos aportan un nivel adicional de quentamento sobre o que actúan os sistemas de alta presión. Mentras unhas rexións, non todo o calor, mentras unhas rexións sufren calor e sequía, outras afrontan chuvias extremas. Partes de África Occidental están registrando fortes precipitacións monzónicas e inundacións, mentras a OMS ha advertido do risco de chuvias moi intensas e inundacións repentinas e deslizamentos da India, Pakistán, Nepal, Bangladesh, Bután, Myanmar e as partes do sudeste asiático. Pois eso, vale, eu pois quero pensar pois que todo este cambio climático, vale, o que podemos mirar é sempre que a sociedade e a humanidade ao largo do tempo, vale, se foi adaptando a unha serie de condicións, sobre todo o que ven sendo as condicións climáticas, vale. De feito, este tipo de cousas se tenden a afrontar sempre en sociedade, vale, por eso se recurre aos gobernos, precisamente para ese tipo de cousas están os gobernos. E se trata precisamente de dicir, bueno, pois son estas as condicións climáticas e hai que adaptarse, vale, é o ser humano que se adapta para poder sobrevivir. Isto
xa podemos miralo este fin de semana, este inverno aquí en España, pois prácticamente foi todas as semanas había algún tipo de aviso vermello, vale? Sobre chuvias, ventos, tormentas, etcétera, etcétera, vale? Por non falar de que houbo moitísimo máis calor durante unha gran parte do outono, vale? E isto, pois, se trata deso, vale? De que cambia por completo o clima e non implica solo calor, senón que implica tamén chuvias e tormentas, vale? Polo tanto, pois o que nos está pedindo esta situación é adaptarnos, vale? Os expertos están cansados de dicir, os que se dedican a estudar isto están cansados de dicir pois que os gases de efecto invernadoiro que emiten as empresas, que emite a industria, vale? Son os principais causantes de todo isto. E ao final é o que hai que ter en conta, vale? Non lle queren facer caso precisamente os que fomentan pois este modelo de negocio entre as dereitas e as extremas dereitas, e o planeta o que está pedindo sinceramente adaptarse, vale? Que entre todos os que estamos a facer entre todas as emisións que están a cambiar pois este clima, vale? Enviadas durante tantos anos, durante tanto tempo seguido a atmósfera, pois cambiaron por completo o clima como xa o coñecemos. Pero isto non é novo, porque os expertos se levan facendo anos, vale? Obviamente, tanto as dereitas como as extremas dereitas non queren creelo, precisamente porque a eles non lles beneficia. Eles o que están a favor é precisamente de poñer a traballar a xente. E non só de poñer a traballar a xente, senón a poñer a traballar a xente enferma, vale? Porque como podemos mirar por parte do Partido Popular, molestalles toda esta xente enferma, vale? O que hai que mirar é que eles chaman absentismo pois as baixas laborais, vale? Pero que non é absentismo como tal. O que hai que entender é que se hai algo, vale, que está facendo pois que unha persona por as súas condicións laborais non poda exercer no seu posto de traballo, o que hai que facer é facilitar ese posto de traballo, estudalo, vale? Facer pois que ese tipo de exercicio que o que provoca lesións, vale, a gran parte da plantilla provoca pois todas estas baixas, estudalo precisamente para reducilo, vale, facer moito máis cómodo o traballo para esa persoa para que poda acudir ao seu posto de traballo e non se teña que ir de baixa laboral como se foi, vale, eso é o principal. Facilitar moito máis os postos de traballo para que sexa moito máis fácil o traballo a desarrollar, non haya tantas baixas laborais precisamente por sobrecarga, vale, tanto sexa por estrés, polo que sexa, vale? Por lo tanto, é algo pois que hai que estudar, vale? Non é algo que haya que presionar a xente sen sentido para que vayan a traballar. Vale, vamos a ver os vídeos de Spanish Revolution, ¿vale? The victor along the spoils, right? Trump no se refiere a la piratería de 1650, no, ni al saqueo colonial. Bueno, a eso sí. La frase es de Donald Trump hablando de Venezuela en pleno 2026. Durante meses nos dijeron que todo aquello iba del narcotráfico, del famoso cartel de los soles, de proteger a Estados Unidos, de Maduro, de seguridad nacional. Y ahora Trump se pone delante de una cámara y suelta esto. We're taking a lot of oil from Venezuela and we're getting along great with them. Billions and billions of barrels of oil is coming out of Venezuela. It's one of the most fertile places for oil in the world. And as you know, it was a 48-minute war, lasted 48 minutes. And we paid for the war with what we've taken out many, many, many times. Where have you heard that before? You haven't heard that before. It's the old-fashioned way, right? It's the old-fashioned way. To the victor along the spoils, right? And we're doing the same thing, by the way, in the lovely Islamic Republic of Iran. Ahí tenéis la explicación. Sin informe de inteligencia, sin rueda de prensa del Pentágono y sin que ningún tertuliano tenga que traducírnosla. Han intervenido en un país para saquearlo, y el presidente de Estados Unidos presume abiertamente de ello. Es el lenguaje de los imperios de hace siglos, el del conquistador que llega, vence y decide que todo lo que hay bajo los pies de otro pueblo ahora le pertenece. Petróleo, guerra y saqueo. El pasado y el presente se dan la mano. O peor de todo, a sociedade o que non se deu, o sea, foi tanta ignorancia por parte da poboación, vale? Que cando deron este golpe de estado, eles o alababan e felicitaban e daban aplausos e saltos, vale? O que non se dan conta, pois é de que prácticamente agora
están conquistados por Estados nada, seguinte vídeo, creo que queda todo claro, vale, non vou aportar máis e xa a falar sobre o que xa falamos, vale, falamos o mesmo de Irán, era precisamente o que querían facer, querían dar o golpe, querían quedarse co petróleo de Hormuz, poñer un arancel sobre eso, controlar prácticamente toda a explotación do mundo de petróleo, pero control sobre esa enerxía, vale. E precisamente pois todo o que está facendo é por culpa deso, por culpa de querer tomar pois todo o control. Para el todo eso compensa, todo o dano que poda facer a xente as persoas compensa todo eso, vale? Xa non é a xente que matou en Venezuela, é a xente que está matando en Irán e que lle dá absolutamente igual, e todo polo control do petróleo, vale? Eso é o tipo de persoa que está gobernada. Seguinte. ¿Cuántos jóvenes tienen que ser asaltados? ¿Cuántas mujeres tienen que ser violadas? ¿Cuántos ancianos tienen que ser arrastrados para que la casta política que ha decidido colocar estos centros de ilegales en nuestros barrios reaccione? Ahora el Partido Popular de Madrid, ahora que llegan las elecciones, sostiene que sí que tenemos un problema con los menas. Entonces, supongo que mientras una persona sea un hombre blanco, católico y español, no pasa nada si ha sido condenada por violencia machista. Como Carlos Flores Juberías y Javier Lizo Salesa, de Vox. Sí, ambos afrontaron consecuencias legales por sus actos. Sin embargo, la extrema derecha sigue deshumanizando y criminalizando a las personas racializadas que migran a España. Y esta hipocresía no se limita a España. Solo en la última década, Europa ha sufrido numerosos actos de terrorismo cometidos por la extrema derecha. Los asesinatos de Hanau, Alemania, 2020. El atentado contra la mezquita de Finsbury Park, Reino Unido, 2017. El ataque racista de Luca Traini contra migrantes africanos en Italia, 2018, y el desmantelamiento en España de The Bays, una célula terrorista neonazi, 2025, son solo algunos ejemplos. Y recordáis cómo, hace unas semanas, la extrema derecha alemana utilizó un asesinato ocurrido durante una marcha del orgullo para justificar la islamofobia y el odio contra las personas migrantes? Pues bien, en Alemania, los delitos cometidos por extremistas de derechas aumentaron un 36.951 delitos en 2025. 15.600 fueron delitos violentos. Esto es mucho más que un doble rasero. Esto es supremacía blanca. Esto es fascismo. ¿Cuántos jóvenes tienen que ser asaltados? ¿Cuántas mujeres tienen que ser violadas? ¿Cuántos ancianos tienen que ser arrastrados para que la casta política que ha decidido colocar estos centros de ilegales en nuestros barrios reaccione? Ahora el Partido Popular de Madrid, ahora que llegan las elecciones, sostiene que sí que tenemos un problema con los menas. Entonces, supongo que mientras una persona sea un hombre blanco, católico y español, no pasa nada si ha sido condenada por violencia machista. Como Carlos Flores Juberías y Javier Lizo Salesa, de Vox. Sí, ambos afrontaron consecuencias legales por sus actos. Sin embargo, la extrema derecha sigue deshumanizando y criminalizando a las personas racializadas que migran a España. Y esta hipocresía no se limita a España. Solo en la última década, Europa ha sufrido numerosos actos de terrorismo cometidos por la extrema derecha. Los asesinatos de Hanau, Alemania, 2020. El atentado contra la mezquita de Finsbury Park, Reino Unido, 2017. El ataque racista de Luca Traini contra migrantes africanos en Italia, 2018, y el desmantelamiento en España de The Bays, una célula terrorista neonazi, 2025, son solo algunos ejemplos. Y recordáis cómo, hace unas semanas, la extrema derecha alemana utilizó un asesinato ocurrido durante una marcha del orgullo para justificar la islamofobia y el odio contra las personas migrantes? Pues bien, en Alemania, los delitos cometidos por extremistas de derechas aumentaron un 36.951 delitos en 2025. 15.600 fueron delitos violentos. Esto es mucho más que un doble rasero. Esto es supremacía blanca. Esto es fascismo. ¿Cuántos jóvenes tienen que ser asaltados? ¿Cuántas mujeres tienen que ser violadas? Bueno, estamos cansados de falar do racismo institucional que hai aquí, de ese racismo que tamén ven que é unha violencia, vale? Unha violencia contra toda esta xente que se leva facendo durante anos, e o que ven sendo é se recicla, vale? Se dan por normais certas conductas, vale? Certa parsimonia, por así decirlo, contra os dereitos destas persoas, contra a opinión general que se dá públicamente destas persoas, e ao final isto acaba causando estragos contra estas mesmas, vale? Porque acaban sendo víctimas pues de toda esta violencia, ¿vale? En Fahrenheit 451 quemaban libros para impedir que la gente pensara.
Anthropic encontró una versión más rentable: destruirlos para enseñar a pensar a sus máquinas. En 2024, el Washington Post destapó en una investigación que la empresa creadora de Claude puso en marcha el proyecto Panamá. Un documento interno de Anthropic lo resumía así: escanear destructivamente todos los libros del mundo. No queremos que se sepa que estamos trabajando en esto. Compraban libros por millones, les cortaban el lomo con maquinaria hidráulica, escaneaban las páginas y enviaban los restos al reciclaje. Un solo proveedor ofrecía procesar entre 500.000 y 2 millones de ejemplares en 6 meses. El libro desaparecía, la copia quedaba encerrada en sus servidores y ni siquiera existe un inventario público completo que permita saber qué ejemplares fueron destruidos. Obras únicas, primeras ediciones, no importaba, todo con tal de alimentar a la bestia. Y la justicia estadounidense, esa que funciona a golpe de talonario, como no, lo permitió. Anthropic podía comprar un libro, destruirlo y conservar su contenido digital para entrenar a su inteligencia artificial. Solo trazó la línea cuando descubrió que también había descargado millones de obras pirateadas. Por eso tendrá que pagar 1.500 millones de dólares. No por destruir los libros que compró, por piratear los que no pagó. La conclusión es brutal: si una tecnológica compra el ejemplar, puede hacerlo desaparecer, alimentar con él su negocio y después cobrarte una suscripción para hablar con la máquina que se lo ha comido. Y queda una última pregunta. Cuando el ejemplar físico haya desaparecido y la única copia sobreviva dentro de los servidores de una empresa de inteligencia artificial, ¿cómo sabremos que sigue intacta, que no se ha modificado, recortado o reinterpretado? ¿Era esto el futuro? Bueno, a verdade é que xa hai unhas semanas que había visto este tipo de noticias que falaban deste tipo de que se fixo e que se está facendo isto. Non quería creelo porque non eran fontes fidedignas, por así decirlo, vale? Pero podemos mirar que obviamente aquí se están basando en fontes, están mirando pois artículos, están mirando pois ese plan que se llama Operación Panamá. É unha barbaridade, vale? É unha barbaridade porque o día de mañán aquí o que se trata é precisamente de manipular a verdade, vale? De ter pois o control de todo o coñecemento de todo o que se escribiu hasta ahora e, polo tanto, reescribir a historia totalmente de novo, dende as mentiras, cando xa pase certo tempo non haya copias dese libro, ao final, pois os únicos que teñen as copias, os únicos que se neren ese tipo de mentiras, pois van a ser pois os creadores, os generadores de IAs, vale? Ou polo menos estes centros de datos. Entendo que todo isto o están guardando en centros de datos para poñelo a disposición das IAs, vale? Que obviamente as IAs pois poden ter certo tipo de órdenes que xa poden estar facendo pois difundindo certo tipo de contido, xa que solo eles teñen o contido de certos libros que compraron, entendo, e de aí, vale, e de aí pois que manipulen todos os coñecementos que se coñeceron hasta ahora. Precisamente por eso é tan importante pois os libros físicos, vale, facer pois coleccionismo de todos estos libros, vale, de todos os libros. Ao final os libros é moi importante conservalos, sobre todo os que máis nos gustan, os que máis nos aportan, porque o día de mañán non sabes se o vas a encontrar, vale? Pode envejecer moi mal, pode desaparecer ou pode pasar, pois xa podemos ver este tipo de cousas, vale? Por lo tanto, pois empezar a darnos conta de que igual hai que empezar a involucrarse nesto, igual hai que empezar a facer coleccionismo e reservar, vale, certo tipo de contidos en físico. Sinceramente é unha barbaridade, vale? Pero hai algo, vale, hai un factor clave que fai pois moi peligroso todo isto, vale? Non é o desarrollo da IA, vale? A min, por exemplo, me parecería, tal como está xestionada, tal como fan as políticas, as declaracións públicas por parte da ONU, non me importaría pois que tomaran certo control a hora de desarrollar certa tecnoloxía, vale? Tendo en conta pois as limitacións climáticas, as limitacións de recursos, vale? A hora de facer e de explotar e de aumentar pois as capacidades das IAs, vale? E de poñer a disposición pois de canta xente todo este material precisamente para gastar todos estes recursos, vale? Total, para que moitas veces para xenerar uns vídeos dunha banana e unha manzana
por poñer un exemplo, vale? Unha cousa é cando se utiliza pois para crear certo contido, para facer investigacións, para solucionar certos problemas, pero outra cousa é xa todo isto. De todas formas, quero dicir, hai empresas usando prácticamente 20, se non 24/7 toda a xornada laboral a IA, vale? Non, eu penso que todo ese uso non é polo uso do usuario, senón que ven máis de esa explotación, vale, deste recurso, non de que unha persoa nun momento dado do día decida facer 50.000 imágenes, generar 50.000 imágenes para nada, vale? Eso, quero dicir, que o máis preocupante de todo isto, que é o máis perigoso, pois que prácticamente as peores persoas, as que non lles importa a gran maioría porque acumulan toda esta riqueza, máis poder, vale? Que gran maioría pensemos, pois os CEOs ou das empresas como Anthropic, como Palantir, pois teñen na súa posesión pois unha IA que poden poñer á súa disposición, vale? Con cantos datos de cantas asencias, de cantos gobernos, de todo, vale? E isto ao final acumula unha gran cantidade de poder nunha pequena parte da población. Esta poboación ao final, non sei se o mirachedes, pero precisamente no domingo estrenaron un capítulo aquí en Spanish Revolution en YouTube, vale? Que precisamente falaba de como estas persoas pois tenden a ter pensamentos máis alá da democracia, vale? Donde non son capaces, vale, de levar a cabo os seus actos democráticamente, dado que a xente non vai a avalar abertamente, precisamente por eso teñen que enganala, vale? Como fai a dereita, a extrema dereita para gobernar, non son capaces de decir abertamente o que queren facer, e cando o fan é un escándalo, vale? Como podemos ver, pois todos os casos da IA, que sae auga con barro, vale, das tuberías, como explotan todos os recursos naturais a súa disposición sen pensar, vale, nas consecuencias de todo isto, de que obviamente ten unha limitación, vale? Non pode chegar un momento de que toda a auga, de que ocupe, vale, por exemplo, toda a Patagonia, bases de datos, centros de datos de IA, vale? En que estamos pensando, que se lle está pasando por a cabeza a esta xente, vale? O peor de todo é que o desarrollo da inteligencia artificial, de algo tan perigoso non, pero tan importante, vale? Unha forte, xa non digo poderosa, vale? Porque creo que todos usamos pois todo isto, pero sí que ten unha capacidade moi grande, vale? Como podemos ver precisamente a da Anthropic, cando é esta que saquea, ten esa capacidade, vale, de precisamente o ChatGPT igual, vale, que podemos ver pois que se lle dá unha orden e el a hora de executala nun entorno de probas, pois para poder levar a cabo esa orden, o que fai é saquear os sistemas, sair da sandbox, saquear tamén certos servidores de Hugging Face, etcétera, etcétera, vale? Por lo tanto, podemos ver que teñen unha capacidade para explotar todo isto brutal, vale? E precisamente isto está nas mans de xente que non ten ética alguna, vale? A hora de levar todo isto, porque o que ven sendo isto que todo o poder que se desarrolle, vale? Polas grandes empresas, todas as grandes capacidades que teñan, pois cousas como a IA, por exemplo, sempre deben ser postas ao servizo da gran maioría da sociedade, vale? Se se fai algo tan importante, precisamente para poñelo ao servizo deles, vale? E precisamente para poñelo ao servizo da humanidade, porque é algo que se está construindo gracias a ela, vale? Xa non só cos seus datos, xa non só con todo o coñecemento de toda a especie hasta ahora, senón tamén cos recursos naturais. Por lo tanto, creo que se pasan, vale? Se perden esa noción a hora de pensar pois que é algo para desarrollar, para levar pois o máis grande a unha persoa, o máis grande a unha empresa, etcétera, etcétera, como pode ser o caso de Palantir, que perden totalmente a noción cando o que fan é crear armas, vale? Ou crear pois unha ferramenta militar, vale? Como pode ser o caso de Palantir, que pode levar a cabo todo isto, vale? Generar violencia
con todo isto que fai é destruir totalmente todo tipo de inteligencia, vale? As capacidades que teñen, que poden ser postas a disposición das mediciñas, dos desarrollos médicos, dos desarrollos de enfermidades raras, vale? Postos a toda esta disposición, ao final se pon a disposición do propio capitalismo, dos poderes políticos dos estados, vale? Etcétera, etcétera, do imperialismo, por así decirlo. Por lo tanto, creo que o que debería preocuparnos non é, vale, o desarrollo dunha inteligencia artificial, senón en nas que este, que o preocupante de todo isto é que precisamente, outra vez máis, vale, non podíamos haber dado, creo que cando dixemos, pois que a hora de tratar co cambio climático estábamos no peor futuro posible, a hora de dar, pois que as empresas, todo a gran cantidade dos cartos están nas mans dun 1% da sociedade que ten máis acumulación de cartos que o resto, vale? E precisamente eles non queren cambiar o modelo productivo, por lo tanto estamos nun dos peores futuros posibles, pois a hora do desarrollo da inteligencia artificial tamén, porque esta xente non vai a poñer a disposición pois do ben, vale, de intentar eliminar toda esta violencia que se xenera contra as persoas, contra o planeta, esta inteligencia, vale? Por lo tanto, outra vez máis que non que estamos pois nun dos peores futuros posibles a hora de desarrollar todo isto. E todo por qué? Bueno, pois por como vaticinaba xa tanto Platón coa súa famosa frase de desentenderse da política implica ser gobernado polas peores persoas. Esas persoas acabaron consintindo pois que esta gran parte da acumulación da riqueza a acabaran acumulando os que os teñen agora por non querer ser xustos coa clase obreira durante todas estas décadas. Por lo tanto, ao final deixamos no poder a xente que permitiu que todo isto pasara, eso como un exemplo, vale? Tamén, pois obviamente, pois como dicía Sócrates, vale? Ese perigo pois que existía a hora de poñer un poder tal como a democracia nas mans dunha sociedade ignorante, pois podía conlevar que ao final acabase todo ese poder nas mans de charlatáns, vale? Que o único que queren é enganar a sociedade para salir beneficiados de todo isto. E ao final, pois é o que pasou, vale? Tal como dixo, tal como pasou, vale? E ao final, pois todo eso, esa acumulación de todas esas malas decisións, de todas esas malas de esa mala interpretación da realidade durante todo ese tempo que nos acabou levando a un dos peores futuros posibles. É verdade pois que en parte quedan gobernos como de aquí que son en teoría, vale, tenden a querer tirar de esquerda e a beneficiar en certa medida as persoas desfavorecidas, pero aínda así queda moitísimo por recorrer. O que están ofrecendo son simplemente pois como, por así decirlo, tendo unha montaniña de sal, por así decirlo, de sal, unha montaña de sal enorme, pois como coller e facer así, vale, esparcir e intentar que todo eso sirva para enriquecer a toda esta xente, vale? Nunca mellor dito, porque precisamente a palabra salario ven de que antes se pagaba en sal, vale? En tacos de sal que viñan mezclados. Tanto, pois, por así decirlo, vale? Ter unha montaña de sal e darlle, pois, como unhas areiñas de sal a xente máis desfavorecida. E non é así, vale? Hai que invertir moitísimo máis para que un goberno represente o que esa función para que de verdad foi creado, vale? Precisamente por eso é tan importante volver aos inicios e volver a repensar para que foron creadas as cousas, para non perder a noción, para non perder o camiño, vale? Porque moitas veces a xente se perde no camiño e hai que pensar pois que as condicións da clase obreira están totalmente desigualadas cando xeneran toda esa riqueza que teñen os grandes empresarios, están totalmente desigualadas se o comparamos con toda a riqueza que teñen, vale? Por lo tanto, gran parte desa riqueza, casi toda a riqueza que acumulan todos estes empresarios lle pertence á clase obreira, vale? Non me vou casar de dicir pois que da mesma maneira que porque nos pertence a unha parte da IA porque foi xenerada con toda a inteligencia da humanidade, vale? Tamén nos pertence unha gran parte desa riqueza de todo o mundo porque os empresarios só a conseguiron gracias
a clase traballadora, vale? Precisamente por eso é o que temos que ter en conta a hora de loitar pola clase obreira, vale? Vale, vamos co seguinte. The last free generation. En el lejano año 2013, Julian Assange ya nos advirtió. Entonces parecía una distopía, una locura, una exageración. Hoy gobiernos y corporaciones son capaces de conocer cada vez más sobre nuestras vidas mientras nosotros sabemos cada vez menos sobre lo que hacen con ese poder. The coming together of the systems of government, the new information apartheid across the world, the linking together, is such that none of us will be able to escape it in just a decade. Our identities will be coupled to it, the information sharing is such that none of us will be able to escape it. Hoy Palantir recoge datos, los cruza y convierte vidas enteras en perfiles, patrones y objetivos. Trabaja con gobiernos, policías, servicios de inteligencia y ejércitos. Puede saber dónde estás, con quién hablas, qué compras, por dónde te mueves y decidir que representas un riesgo antes incluso de que hayas hecho nada. El sueño de cualquier poder autoritario, vigilar a millones de personas sin que casi nadie vea al vigilante. Consentir este poder ha terminado alimentando una maquinaria privada capaz de señalar migrantes, perseguir disidentes o ayudar a decidir quién debe morir. We are all becoming part of the state, whether we like it or not. So our only hope is to determine what sort of state it is that we are going to become part of. And we can do that by looking and being inspired by some of the actions that produce human rights and free education and so on, by people recognizing that they were part of the state, recognizing their own power and taking concrete and robust action to make sure they lived in the sort of society that they wanted to and not in a hellhole dystopia. Assange no estaba describiendo el futuro, estaba explicando el mundo que estaban construyendo delante de nosotros y que no queríamos ver. Xa podedes ver que prácticamente enlazamos o anterior, vale? Todo eso de queimar os libros, de quedarse con todos os coñecementos, con todas as culturas, con todo ese coñecemento que lle pertence á humanidade, vale? Transformalo, querer levalo para preguntarnos por qué a realidade, vale? Sempre vai a ser, pois, eso, vale? Non hai un plan que diga vamos a educar a sociedade para que sepa gobernarse a sí mesma, crear unha sociedade totalmente educada que non necesite gobernantes e que poida ela asumir esa responsabilidade sen necesidade de ser gobernada, senón que é todo o contrario, se trata de seguir mentindo, enganando e ter manipulada unha sociedade para que sexa gobernada e para que obviamente siga estando o servizo das grandes empresas, siga estando o servizo, siga sendo a man obreira desta industria, vale? Desta industria que está gobernada por un 1% da sociedade que siguen pensando que este é o modelo. É o modelo ou a industria? Non é o modelo. É só un modelo posto a disposición dun capitalismo que se convertiu cada vez máis despiadado, vale? E obviamente estamos a dar pois co resultado de todo isto. O resultado de todo isto é o seguinte que vamos a ver agora, vale? I'm 88. And still working? Yes, I have to. I work 5 days a week, 8 hours a day. And you do that because you have to, or? Yeah, I don't have enough income. Ed tiene 88 años y es estadounidense. Trabajó toda su vida en General Motors. Se jubiló en 1999 con una pensión y un seguro médico, lo básico. Pero en 2012 la empresa quebró, los fondos privados volaron y le quitaron la pensión por la que trabajó toda la vida y el seguro médico. Así que cuando su mujer enfermó, tuvo que venderlo todo para tratarla. Finalmente su mujer murió y ahora Ed tiene que trabajar 40 horas semanales para poder malvivir, para seguir vivo en el país más rico del mundo. I was in the Army back in 66. So you're a veteran too? Yes. The thing that hurt me the most was my wife was real sick. And when they took the pension, they also took the health care coverage. Yeah. And all but $10,000 of my life insurance. Oh my God. So I sold the house, sold the property I had, and we made it through. My wife died 7 years ago. Since then, I've been trying to reestablish myself. Esta es la cara del modelo privatizador que la ultraderecha quiere implantar. Lo venden como el sueño americano, pero es una pesadilla. Si tu fondo privado cae, tú caes. Sin red, sin derechos, solo mercado. Y el mercado no te cuida. El mercado te exprime hasta que no queda nada de ti.
Isto é o que fai a industria, vale? A industria necesita ferramentas, vale? A industria utiliza como combustible os seres humanos, vale? Os seres humanos son o combustible da propia industria. Eso que necesita consumir para seguir fabricando, para seguir generando todos esos beneficios a uns poucos que declaran a empresa en quiebra, pero a xente, os propietarios tiñan non sei cantas accións, acaban vendendo todo, eles non van a perder cartos, eles van a seguir millonarios igual, vale? Despois virá, creo que General Motors ou Ford pasou a ser destellantes, se non o é ou o foi, ou sigue sendo, non sei moi ben como está o tema, vale? Pero o principal é eso, vale? Darnos conta de que ao final as privatizacións se está tratando como persoas e calquer capitalista que queira defender este modelo o que está defendendo un modelo como este, vale? Sinceramente, a calquer persona que teña un mínimo, vale, de sentimentos, pensar por todo o que pasou, vale, chegar, traballar, xubilarse e despois aínda por riba ter que vender a túa casa porque non hai sanidade pública no teu país, porque a túa muller enfermou, pois obviamente isto é o peor que te pode pasar, vale? Despois aínda por riba ter que seguir traballando porque te quedas sin nada, porque o sistema sanitario o que fai seguir exprimindo todo isto, porque non pensa nas vidas que salva, solo pensa nos cartos que xenera, nos beneficios que xenera, e iso non pode ser nun sistema de saúde, vale? Obviamente isto un Estado non pode poñerlle precio a todo isto. Isto é o que pasa ao final por desentenderse durante décadas da política, por non estudar e deixarse manipular. Todos sabemos, aparte, bueno, teorías da conspiración, por suposto, nacen en Estados Unidos como ese gran imperio que manipula as masas, vale? Que minte, engana as masas para salirse coa súa e seguir imperando desta forma, vale? Por que? Bueno, pois para impoñer este modelo, este orden mundial, vale? Que o único que fai é generar esclavos poñer a disposición duns poucos pois todos os beneficios, e mentras tanto o que fai é isto, vale? Mentras uns, pois, según din os rumores, vale? Están comendo por aí seres humanos, pois outros teñen que estar traballando toda a súa vida para poder sobrevivir despois de haberse xubilado, traballar toda unha vida para unha industria, vale? Porque General Motors ao final é industria, é unha gran empresa, bueno, automoción, vale? Por así decirlo, e eso ao final, sobre todo nun estado tan imperialista, tan despiadado como estadounidense, privatizando todo, pois acaba creando unha das peores circunstancias que se podían dar. Simplemente nos damos conta da sorte que temos de ter públicos certos servizos, vale? Aquí, por exemplo, a sanidade, por exemplo, as pensións, que ao final o que fan é eliminar toda esta violencia que se xenera contra a clase traballadora, pero eso non é algo que sexa intocable, vale? Sobre todo cando se lle empeza a dar rienda suelta a toda esa violencia que esparcen pola boca públicamente, toda esta basura de persoas, que compón pois a dereita e a extrema dereita, vale? De todos os países. E ao final, pois esta xente se cree con total liberdade de impoñerse, vale, contra os demás. Vale, vamos ao seguinte capítulo. A min este vídeo reciclarémolo durante moito tempo porque creo que non hai vídeo máis triste que mostre unha realidade tan dura como todo isto, vale? Simplemente poñelo como exemplo, por que seguir moitas veces, por que loitamos, que queremos cambiar, que non vamos a consentir, que non queremos que pase, hasta onde. Precisamente este home é un exemplo, ¿no? De todo. Vale. Piensa sobre estas imágenes porque resumen bastante bien el mundo que vivimos. Santiago de Compostela convertida en una despedida de soltero gigante, en un Grand Prix del nacionalcatolicismo, en un San Fermín apostólico sin fin. Calles saturadas, ruido, borracheras, cánticos por las calles y vecinos que tienen que adaptar su vida a una ciudad pensada cada vez más para quien viene un par de días, y menos para quien vive en ella. Es una auténtica vergüenza para los que tenemos barco. No tienen ningún tipo de consideración aquí en las Islas Baleares, que yo no sé, el gobierno de qué será lo peor, o sea, debe estar gobernado por palurdos y por paletos, porque esto no es normal, mira. En Mallorca, una turista llega en barco y se queja de que no tiene un acceso cómodo para ir a hacer la compra. Y como el territorio no está organizado exactamente a su medida, llama palurdos y paletos a quienes no facilitan el acceso a los ricos.
Y yo ahora aquí, ¿veis? La playita cutre que me tengo que poner aquí yo. A que venga mi marido, la barquita, a por mí. Y cuando llega ahí a las boyas, tiene que venir nadando. Porque no te dejan poner el motor. O sea, son así de gilipollas. Y aquí en esta playa todo lleno de panchos. En Barcelona, una influencer se indigna porque la gente que va a trabajar vuelve a casa o simplemente hace su vida. Le estropea el plano del vídeo que estaba haciendo para su feed. 3 historias distintas y un mismo problema. Ciudades enteras convertidas en decorados para turistas que empiezan a comportarse como si quienes viven allí fueran un estorbo. El negocio de unos cuantos empresarios no puede disparar los alquileres, colapsar las calles, expulsar a vecinos, convertir los barrios en hoteles o hacer que una ciudad deje de pertenecer a quienes la habitan. El turismo de masas está destrozando nuestras vidas. Barcelona, Mallorca, Santiago y tantos otros lugares no son parques temáticos, son ciudades que están siendo robadas a sus habitantes para que los de siempre hagan negocio. A mí, sinceramente, antes fermíame moitísimo a sangre, vale? Fermíame moitísimo a sangre cando esta parte da sociedade que está totalmente manipulada, que obviamente non pensa por si mesma, vale? Ven intentando queixarse, vale? Como presentando os seus problemas primermundistas como se fose algo que vamos, que haya que terminar con eso, vale? E obviamente ese tipo de xente non é o tipo de xente que se involucra cos demais, non é o tipo de xente que dedique, vale, certo tempo ao día a empatizar, a mirar a realidade do mundo no que vive, a xenerar certo contido, por poñer un exemplo, que visibilice todo eso, senón que é xente que se dedica a estar totalmente aislada, a falar, pois, xa mirachedes, vale, pero como falaba, pois, da xente, panchitos, vale? E hasta aí podíamos chegar, o sea, ao final unha parte da sociedade que xa dá máis asco que a gran maioría, que xa é moito dicir, vale? Moita xente, eu sinceramente non soporto estar entre a xente, a min eso, sinceramente, bueno, en fin, creo que xa falamos de sobre tempo, non quero entrar neso, pero que isto é outro tipo de cousa, vale? E sobre todo, aí é un problema dos que falábamos, vale? Non son capaces de chegar a ese concepto, vale? De darse conta de que o que están facendo son problemas primermundistas, os están priorizando como aquén que son problemas que vamos, a min eso non sei que, a min eso non sei canto, cando ao final hai cousas moitísimo peores, hai cousas que hai que ter moito máis en conta ao largo do día, e que a min un ayuntamento pois non facilite que ti veñas en barco e que iras cargar a compra con toda facilidade, a min me dá absolutamente igual. É moitísimo mellor facilitar a verdade o acceso ás praias públicas a xente que toda a estes ricos que ainda por riba se creen co dereito a queixarse deso, vale? Que se queixen pois de outras cousas, que utilicen ese altavoz precisamente para denunciar o que hai que denunciar, para mobilizar a xente que hai que mobilizar, vale? E sinceramente eu sorprendíme moitísimo a semana pasada por mirar unha gran cantidade de creadores de contido, pois, bueno, cando foi do tema de Marrocos que se involucraron, vale? A hora de visibilizar que é xente entrando aquí, que é xente que pensa entrando no país, vale? É xente que sinte que ven buscando unha vida, que non hai xente que hai que demonizala porque precisamente son víctimas tamén deste sistema, o mesmo co de sair ás calles, vale, en Argentina, e sinceramente é xente que moitas veces distí, pois igual por querer perder certo público non se involucran, e involucrarse, sorprenderte, pois dos creadores de contido que ao final acaban intentando mobilizar a toda esta xente, e buscar movilización dende todos estos altavoces de toda esta xente que ten pois todo este, a min pareceme importantísimo, e é brutal que ao final o fagan. Que despois o importante é sair ás calles e toda a xente que ao final acaba indo ás calles, vale? Pero intentar facer forza dentro dun altavoz é algo que creo que sempre hai que pedir a xente, aos creadores de contido, e creo que non hai moitos que estén dispostos a poñer o seu servizo, o servizo da cidadanía, o servizo da xente máis desfavorecida aos seus altavoces, vale? E iso, a verdade que é unha vergonza. Vale, vamos a mirar isto, porque a verdade é que outra vergonza máis, vale? Como se sabedes, non hai ningunha semana que tomou cargo o fulano, precisamente outra vez, vale? Afrontar este tipo de crisis cun goberno de extrema dereita vai ser un dos peores futuros que se poida dar a hora de poder restablecer, pois por completo,
as persoas que ahora mismo están máis vulnerables, vale? Por lo tanto, non pode estar en peores mans o goberno. E vamos a mirar un exemplo de por qué. Esta es la actitud del presidente de Colombia, Abelardo de la Espriella, durante la rueda de prensa para hablar del terremoto que acaba de destrozar parte del país. ¡Ay, Dios mío! Sí, una catástrofe nacional y el presidente como si estuviera entrando a una boda. Risas. Saluditos. Gestos de niño que acaba de ganar una partida de Fortnite. Y mientras tanto, Colombia cuenta 132 muertos y más de 570 heridos y los equipos de rescate siguen buscando personas bajo los escombros. Pero si crees que esto es patético, espera y escucha. En mitad de la tragedia, el gobierno de la Espriella encontró tiempo para resolver un problema urgentísimo para los colombianos. Reconocer la soberanía de Israel sobre los Altos del Golán, territorio sirio ocupado por Israel desde 1967. Sí, un país entero buscando cadáveres, y mientras, el presidente entretenido reconociendo a un Estado genocida un territorio que ni siquiera es suyo. Colombia se convierte así en el segundo país del mundo en reconocer esa anexión, después de Estados Unidos. Las prioridades siempre estuvieron claras. Trump y Netanyahu han trabajado duro para instaurar en Latinoamérica gobiernos títeres del sionismo, y el resultado lo estamos viendo. Primero, Israel. Lo dejaron bien claro durante la toma de posesión del nuevo presidente de Colombia, donde participó el rabino David Michan para que nadie pueda tener dudas. Y digamos amén. ¡Viva Colombia y viva Israel! Da igual que en Colombia la población judía sea de unas 4.000 personas, lo que representa aproximadamente el 0,008% de la población total. De la Espriella aseguró que el apoyo a Israel será prioritario porque son el pueblo elegido por Dios y porque sin ellos nunca hubiera sido presidente. Lo mismo está haciendo Milei en Argentina, vendiendo la patria al mejor postor. Aquí se puede ver a familias de las comunidades originarias de Humahuaca siendo expulsadas y detenidas por la policía para poder vender sus tierras. Disculpen nuestro posicionamiento de extrema izquierda, pero creemos que poner a sociópatas vendidos al sionismo como presidentes de un país no es la mejor idea, y cada día que pasa la realidad lo confirma. Pois eso, vale, se están dando unha das peores situacións que se podían haber dado precisamente por haber estado gobernado durante tanto tempo e haber danado, vale, o clima tal como estaba. De feito, a desconselación dos polos moi real, vale, non sabemos hasta que punto vai afectar todo isto, pero que non só se están dando unha serie de catástrofes que eu creo que están relacionadas co cambio climático, senón que o que podemos ver é que se está dando outro dos peores futuros posibles, vale? Que hai que estar gobernado polas peores personas. Xa podemos ver, aparte, cando blanquea o xenocidio de Palestina, pois de que peco sea, vale? Hasta onde está disposto a chegar, como lle importa unha merda a súa poboación, vale? E obviamente como manipula, engaña para chegar hasta aí, vale? O único que lle importa a él se pode ver, aparte, que é un narcisista, vale? E polo tanto é o que lle toca ahora, a ver como afronta todo isto, pero sen dúbida non pode haber peor resultado electoral, peor momento para que esta persona haya sido elegida, ¿no? El Ministerio de Defensa alerta de riesgo de espionaje por la instalación de una fábrica automovilística china en esta zona, cerca de la base naval de Ferrol y el astillero Navantia. Los chinos andan locos por conocer los secretos que se esconden en Ferrol. Nos espían, o eso es lo que dice el Centro Nacional de Inteligencia y los principales medios de propaganda de la OTAN. Nuestros móviles se orientan con un GPS controlado por Estados Unidos. Buena parte de nuestros pagos pasan por Visa y Mastercard, empresas estadounidenses. Al igual que nuestras búsquedas, nuestros datos, nuestra nube, nuestras comunicaciones, Google, Microsoft, Amazon, OpenAI o Starlink lo saben todo de nosotros. Nuestra dependencia tecnológica y militar de Estados Unidos es brutal. Tienen 2 bases militares en nuestro territorio. Nos espían y chantajean descaradamente. Y también están armando a Marruecos, la principal amenaza a día de hoy para la soberanía española. Pero resulta que la gran amenaza es una fábrica china de coches en Ferrol. ¿Pruebas de espionaje? Ninguna. ¿Nombres? Ninguno. ¿Evidencias de que China quiera montar una fábrica para espiar fragatas desde la ventana? Tampoco. ¿Quieres saber la realidad?
China es una amenaza para Estados Unidos, su principal competidor y enemigo, y quiere evitar por todos los medios que sigan instalándose en Europa. Y por eso Estados Unidos está utilizando descaradamente todas sus armas de control mental, para hacer creer a la población que China es también nuestro enemigo. Hay que ser muy ingenuo, por no decir imbécil, para pensar que una potencia mundial que tiene satélites, inteligencia artificial, drones y tecnología militar y civil de primer nivel necesita gastarse cientos de millones en una fábrica de coches para espiar por una ventana en Ferrol. Han activado todas las alarmas ante la nueva planta de coches eléctricos chinos que se va a instalar en Galicia. Aquí estamos tragándonos entero el discurso de Washington. China es el enemigo, cualquier inversión china es sospechosa y cualquier dependencia estadounidense, por gigantesca y dañina que sea, se acepta como parte natural del paisaje. Y mientras fabricamos esta paranoia, Ferrol lleva décadas pagando con paro, reconversiones y abandono industrial. Ahora aparece una inversión capaz de crear miles de empleos y corren a explicarnos que quizás sea demasiado peligrosa. Ferrol puede quedarse sin futuro, pero al menos seguirá obedeciendo al bloque correcto. Eu xa dixen que non iba a comentar absolutamente nada desto porque eu estou totalmente en contra da industria, vale? E fomentar moito máis o negocio local e que abran novos negocios, priorizalo antes de meter unha industria que outra vez volva a acumular unha gran parte da riqueza en torno a unha empresa, en torno a un único punto, me parece ir en contra de todos estos principios y de todo este modelo. Por lo tanto, antes fomentar un negocio local, a inversión en ter os nosos propios produtos autóctonos, vale, os nosos propios produtos de fabricación propia, antes que recurrir, vale, para todos estos recursos, todas estas pezas, todo este a China, etcétera, etcétera. Pois ter un produto propio de calidade, vale, donde se fomente moito máis o negocio local, donde cree esas subcontratas, non subcontratas, senón, obviamente, pois colindantes, vale, se creamos unha fábrica de textís propia, vale, da zona, por así poñelo, pois que cree certos textís, as ancoiros, esas telas que vayan para facer alfombras, roupa, que vayan para facer o que sesa, vale, toallas, cortinas, etcétera, etcétera, vale, que obviamente hai unha tenda propia do local propio que se dedique, pois, con esas telas compradas a esa fábrica a crear eses produtos, vale, a crealos eles, generar máis traballo, vender produtos propios e fomentar moito máis o local antes que recurrir a estranxeiros, a esta comercialización de fora, a recurrir porque para que veñan produtos de fora teñen que gastarse non sei cantos litros de petróleo ou de combustible para poder traer os barcos, para poder traer os avións, todo este movimento, e ao final para estar dándolle os cartos fora para que a xente de aquí, para fomentar moito máis a produción en masa antes que a produción de calidade, para que uns poucos acaben recibindo todos esos cartos, que sexan a gran maioría, o sea, uns poucos todos os cartos, a gran maioría acabe levando as migajas de todo eso, cando podemos sacar e crear un negocio propio onde a xente disfrute facendo o seu traballo propio, traballando para eles mesmos, sen traballar para ninguén, sen depender dos produtos de ninguén, creando pois unha economía moito máis forte e moito máis moito menos dependiente de todo isto, vale? Ao final, pois se todo vai a vir por barco de China, decide Estados Unidos atacar Irán e Hormuz, ao final, se todo o que tiña que vir por barco, todo o que depende do petróleo, pois vai a pegar un subidón, e ao final simplemente seguimos sendo esclavos dos mesmos, vale? En vez de intentar liberarnos, e ao final o que facemos é darlle as gracias por todo isto, vale? Cando solucionan todos estes problemas que eles mismos se negan. Por lo tanto, eu sigo sen estar en contra. Ahora, pois, creo que non hai mellor forma de explicar todo isto de dicir, pois, que nos espían os chinos, sinceramente. E sobre todo, pois, moito menos que fiarse dos servicios secretos de España, que non sabemos pois como funcionan as cloacas do Estado. Se acabó a servizo de quen están en vez de quen deberían estar. Pornografía de la pobreza, al menos en Burkina Faso.
El país ha decidido cortar con una escena que llevamos décadas viendo. Una persona vulnerable recibe comida, ropa o dinero, mientras una cámara registra su cara, su casa, sus hijos y su peor momento para convertirlo en contenido. La miseria humana usada como decorado. El Salvador Blanco sonríe, entrega una bolsa de arroz, llena su barra de solidaridad y vuelve a su burbuja de confort con la conciencia tranquila. África queda detrás, reducida otra vez a lo que era antes de que llegase. Y cuanto peor aparece quien recibe la ayuda, mejor queda quien la entrega. Eso también es poder. Durante demasiado tiempo, buena parte de la solidaridad occidental ha mirado a África desde arriba, como un continente condenado a necesitar nuestra caridad eterna, mientras casi nunca miramos con la misma intensidad al expolio, las multinacionales, las guerras, la deuda y las relaciones económicas que ayudan a explicar esa pobreza. Es blanquear el colonialismo del que vive Occidente y que condena a África. Y Burkina Faso ha dicho basta. Porque si necesitas exhibir la pobreza de otra persona para demostrar tu bondad, quizá el problema nunca estuvo en su pobreza, sino en la tuya, pobreza de espíritu. Pois aí está, vale. Porque ao final esta xente non se involucra absolutamente con ninguna destas loitas contra o capitalismo, vale? Simplemente vai ali, pretende pasarse por boa e aínda por riba non o que fai non é crear unha serie de contido que visibilice toda esta realidade e que esa realidade, esa desigualdade empeza precisamente nos países dos que veñen esta xente, vale? Por lo tanto, pois queda dito, porque ao final hubo un revuelo en redes, según parece, estas semanas pasadas por este tema e pois xa o tocan aquí, vale? Porque eu a verdade que non me encontrei ningún tipo de contido de xente que subira fotos, que subira este tipo de contido pois queréndose, a min non me saiu, supoño que por como teño o algoritmo, pero parece ser que hubo xente que xa lle contestou, vale? Non me quero meter onde non sei e onde non quero falar e obviamente pois non tocamos o tema. Pero bueno, xa queda aquí dito, vale, xa o din eles e obviamente pois xa queda dito. Vale, deixamos visto xa o contido Spanish Revolution, vale, a costa de, obviamente, levamos 1 hora e 23, vale, vamos a pasar pois un pouco por riba, vale, porque ao final as noticias dose se van a centrar sobre todo no terremoto de Colombia, vale. E despois, pois mira, seguimos co tema de Marruecos. Álvarez eleva o tono e advirte ante chegadas dende Marruecos non arriesguen a súa vida, serán devoltos, vale. Despois, igualdad levanta a Fiscalía, o diputado de Vox, José María Figueredo, pola súa chamada a cazar migrantes en Ceuta. O goberno Ayuso traspasa fondos de emerxencia aos servicios sociais para pagar facturas da sanidade madrileña. A empresa deu presunto soborno da parella de Ayuso a un cargo de Quirón deixa a cero os seus ingresos. Unha parella abrazada baixo os escombros e horas de rescates nunha das cidades máis golpeadas polo terremoto de Colombia. Polo menos 240 persoas han morto polo seísmo e 164 españoles están sin localizar. Vale, vamos a ver o vídeo do terremoto en Colombia. Como en cada terremoto, las horas posteriores son cruciales para buscar supervivientes. Es en lo que se afanan ahora los equipos de rescate y muchos colombianos que buscan como pueden entre los escombros a sus seres queridos. Las primeras estimaciones hablan de hasta 600 localidades afectadas, desde pequeños pueblos como el lugar del epicentro, San José del Palmar, a grandes ciudades como Cali, Quibdó y sobre todo el eje cafetero en localidades muy turísticas como son Armenia, Pereira o también Manizales. Precisamente en Pereira es donde estás, Almudena, la ciudad más golpeada por el seísmo y donde ahora todas las manos son necesarias para buscar desaparecidos. Sí, Javier, y donde hemos visto aquí precisamente, hemos vivido momentos muy emocionantes esta mañana cuando se ha hecho de pronto el silencio y en este edificio, bajo estos escombros, de pronto se ha parado todo porque pensaban que habían encontrado signos de vida. Una persona que está siguiendo estas labores de rescate, que está trabajando con sus propias manos como voluntario, es Cristian. Cristian, ¿qué estáis viendo aquí y qué está pasando? En estos momentos le damos gracias a Dios primero que todo y a los medios que nos permiten esto. Realmente es una tragedia aquí en Pereira, pero no nos sentimos solos, aparte del alcalde que le ha puesto el corazón al departamento de Risaralda, que ha sido una de las ciudades más golpeadas. Vemos aquí desolación, necesitamos de pronto apoyo de guantes, cascos. ¿De pronto se ha hecho el silencio otra vez, parece? Sí, vamos ahí con un silencio. Mira, de pronto hacemos una pausa. Os cuento, estamos en la Plaza Simón Bolívar, donde hay decenas de personas, todo el mundo. Ahora hay un símbolo, estos que se hace con el brazo. El símbolo estamos es viendo los rescatadores que lo están haciendo.
y habrá que callar un poco, no sabemos. Nos han dicho antes que habían tenido como indicios de que había gente con vida atrapada en este edificio, que era que había restaurantes, un centro comercial. En ese momento es la plaza principal del departamento, donde hay personas que se mueven a diario, vienen a hacer sus labores en la alcaldía y hicieron el rescate, la ayuda de perros, caninos, llaves, y en estos momentos hay personas atrapadas que hay insignia de vida y esperanza. Mira, yo no sé si Diego el cámara va a hacer un poco de zoom para ver, Diego, si puedes enseñarnos un poco los rescatistas que están con las manos, con los brazos en alto. Tú nos decías antes también, Cristian, que pensabais que había una familia muy cerca de aquí atrapada porque una señora había dado señales de que estaba con 9 personas. En el momento que llegaron las personas, llamó a la familia, se fue la comunicación, pero que estaba atrapada y había signo de vida y que estaba con más niños y unas personas que trabajaban en el medio. ¿Ya? De todas maneras, es muy difícil, muy triste saber, pero hay esperanza y vamos adelante. Se ha sentido el apoyo de ustedes, los medios de que entrevistan. Bueno, Cristian, muchísimas gracias. Vamos a estar muy pendientes, compañeros, de todo lo que está pasando aquí y si efectivamente este indicio que parece que acaban de encontrar se cumple y al final se encuentra algún superviviente bajo los escombros de este edificio. Colombia vive estas horas con el aliento contenido y los puños en alto. Lo tenemos reciente del terremoto en Venezuela. Los rescatistas piden así silencio para poder oír vida. Si alguien me escucha, grite o haga algún ruido. Son los momentos clave después de un temblor. Los supervivientes se apagan poco a poco bajo los escombros y es ahora cuando salir vivo sigue siendo una opción. Hay todavía decenas de hombres y mujeres atrapados y niños. El terremoto no hace distinciones. A Salomón, apenas unos meses de vida, le protegió su padre. Su madre sigue bajo el hormigón. Ha habido más bebés con suerte. Cuando la tierra tembló en el hospital de Antioquia, este médico corrió a salvar a los recién nacidos. Pudimos cargar a los bebés a brazos y sacarlos. Las redes, las televisiones emiten en bucle las imágenes de los rescates en un país que necesita creer que los suyos serán los siguientes. Encontrar a mi hermano, que asumimos que está allí atrás con cierta esperanza. El apartamento era el 302, que se acabó, como ustedes ven, totalmente, y adentro estaba mi esposa. Los colombianos están dejando el alma en buscar a los que la tierra atrapó, pero piden medios. Traigan herramientas, alicates, cizallas para poder cortar, martillos. Quienes han conseguido contarlo quieren ayudar, saben bien. Pensé que ese iba a ser mi último momento de vida. Que ahora toca arrimar el hombro en busca de milagros. Y esta que ven es también imagen en directo de otro punto de rescate, precisamente allí en la ciudad de Pereira, que como venimos contando es la zona cero de este terremoto, donde más fallecidos hay contabilizados ahora mismo y como vemos, trabajan sin descanso en la búsqueda de supervivientes. Bueno, pues como dato, vale, para complementar actualidades sobre o terremoto, que me parece o importante, vale, ao final, pues, hai que pensar o duro, vale, que esa xente nin o esperaba vir, nin se imaginaba, vale, que iba a haber ese tipo de cousas e ao final, pois, dun momento para outro, pois acaba pasando. Colombia se volcase no rescate dos superviventes e non se desgasten aquí, a única señal de vida en outro lado. Declarada a alerta por sequía en 32 ayuntamentos das provincias da Coruña e Pontevedra. Galicia viviu este ano o suyo máis cálido dende que é residuo. O eclipse poderá verse en Coruña dende as terrazas. Desconvocada a folga na hostelería. Vale, vamos a ver esta noticia. Visto que o tempo non cambia, a Oficina Técnica da Seca decidiu aumentar o nivel de alerta nas áreas que se abastecen do Lérez en Pontevedra e do Anllóns na costa coruñesa, que xa levaban un mes en prealerta polo baixo caudal dese ríos. Sí que se ve que descendeu a agua. Claro, al non chover é o problema que hai. Por iso se decretaron medidas equivalentes en Baiona, onde hai tempo que preocupa o baixísimo nivel da presa de Baíñas. É un coro pequeno que non ten un suficiente embalse para superar, como diríamos, estes 5 meses. Pois do pueblo que é po pueblo, a agua chéganos, pero en verán aquí hai moita xente. Tanto en Baiona como nos concellos que estaban en prealerta xa tomaran medidas para limitar o uso. Unhas medidas que agora son obrigatorias e, polo tanto, sancionables se se incumpren. Están avisando as piscinas,
os riegos, na playa xa a teñen cerrada, porque a xente hai xente que se pasa. Decidimos cortar agua nas praias e prohibir o uso de baldeo, o uso de lavado de coches, todo isto está prohibido, e pusimos en valor as recomendacións. Pois habrá que medirse un poquinho na agua, non deixar o grifo aberto, o de sempre. A máis dos 21 concellos en alerta nestas 3 zonas, declarouse a prealerta noutras 4. A cunca do río Tambre e Ría de Muros, o río Grande en Camariñas, o Mendo e a Ría de Betanzos e a cunca do Landro e o Ouro. En xeral, a poboación afectada comprende que haxa que tomar medidas que nas zonas en alerta xa poderían chegar a cortes de auga puntuais. Lógicamente hai que ir pouco a pouco con el agua, etcétera, etcétera. Antes de que nos corten agua na casa, que teñamos restricción. Con este tiempo que estamos tendo, pois normal que nos digan de cuidar coa agua. De seguir así, en Baiona contan que en 2 semanas terían que conectarse á presa de Zamáns. Pois xa podedes ver. Os termómetros rozan os 39 graus en Ourense, 38 no interior de Lugo. O tempo o día da eclipse, alta probabilidade de nube, comenzan canto atrás, de 9 segundos en Mariana. Horas de angustia por os residentes colombianos en Galicia. Jensi, colombiana residente en Santiago dende hai un ano, leva todo o día pendente do teléfono. Aínda non puido falar coa súa familia en Cali, unha das zonas afectadas. Aún no se ha podido hablar con ellos, pero pues ya por medio de otros familiares nos dimos cuenta de que acá solamente estamos mi esposo, el resto toda la familia está allá. Son momentos de angustia para moitos deles que teñen que seguir aquí co seu día a día, sobre todo cando as conexións non te permiten falar cos teus achegados. A familia política de Gerson tamén vive en Cali. Entonces crea cierta incertidumbre, cierto pavor, pues el no saber qué está aconteciendo con tus seres queridos allí. Pero gracias a Dios, pues la familia de mi esposa no ha sido perjudicada, han salido ilesos de este evento telúrico. Johan é de Bogotá, aínda que dende os 12 anos vive en Galicia, pero segue moi unido ao seu país. Ali na capital tamén se sentiu o tremor e a primeira chamada que recibiu foi a da súa nai, que reside no país andino. Fue una llamada como de mucha angustia, de preocupación y de esa impotencia de por lo menos no saber qué hacer. Tú imagínate, no fue el epicentro del sismo como tal, pero o sea, se sintió. O sea, uno piensa de las personas que realmente no tienen movilidad, que estarían solas en casa o eso, y una de esas pues es mi abuelita, que no tiene movilidad, no puede sostenerse sola. Para moitos deles está moi presente o sismo de Venezuela. A información vai chegando aos poucos e temen esa cifra oficial de falecidos e, sobre todo, a afectación real que virá tras o colapso dos primeiros días. Non se descontará máis do 50% do boleto de subte para quenes cheguen á cidade en tren. Entendo que estos serán Argentina, vale? Monteoliva finxiu demencia, pero recoñeceu que quen disparou de civil é un xerarca do federal. Vale. Que Arrasad non sexa membro da ONU non significa que as Nacións Unidas non a recoñezan. Ser membro da ONU e ser recoñecido como Estado son cosas diferentes. A propia ONU explica así. A República Saharaui non pertence ás Nacións Unidas, pero sí é membro de pleno derecho da Unión Africana, mentras que o Sáhara Occidental continúa pendente de descolonización. Colombia cambia de posición, a República Saharaui responde con solidaridade. Os gobernos cambian as súas alianzas, os pobos non teñen por que convertirse en enemigos, non é unha contradicción, é a diferencia entre cuestionar a política dun goberno e manter a fraternidade cun pobo. Onte o goberno colombiano oficializaba un dos cambios máis profundos da súa política hacia o Sáhara Occidental, congelaba as relacións coa República Saharaui, asumía a reivindicación marroquí de soberanía sobre o territorio e denunciaba que esa nova posición tería tamén consecuencias nas Nacións Unidas e no Consello de Seguridade. Hoxe, apenas unhas horas despois, a República Saharaui dirixiu un mensaxe de solidaridade ao pobo colombiano tras o grave terremoto que golpeou o país. O texto, firmado polo ministro saharaui de Asuntos Exteriores Mohamed Jeslein Beichat, expresa as condolencias polas víctimas, a solidaridade coas familias afectadas e os desexos dunha pronta recuperación das comunidades dañadas. Non hai unha mensaxe non hai no mensaxe unha sola referencia a decisión adoptada polo goberno colombiano e quizá aí este precisamente o significativo. Vale. Os partidos políticos argelinos reiteran o seu apoio e solidaridade co pobo saharaui e a súa lexítima autodeterminación. O presidente Gali advirte sobre as políticas expansionistas de Marruecos. O pobo saharaui ha tomado unha decisión irreversible de continuar a súa guerra de liberación. O presidente da República.
a 14 edición da Universidade de Verán dos 4 saharauis inicia as súas actividades. Vamos con prensa palestina, vale? Cisjordania, demolición, avisos de demolición e extensas excavacións no sur de Yemen. Onte as forzas de ocupación israelíes demoleron unha casa na cidade de Yatta, ao sur de Hebrón, e notificaron a demolición de outras casas ao sureste de Jerusalén e declararon a cidade Talliba. Ao oeste de Ramala, unha zona militar cerrada, e comenzaron a excavación a gran escala da terra dos cidadáns ao sur de Yemen, co objetivo de establecer un sitio militar. Pois sigue a ocupación, sigue eso, vale, utilizar, destrozar todo o que pide. Como podemos ver, non hai ningún indicio de inteligencia, o único que hai indicios de violencia, vale? Por lo tanto, é o oposto, conleva, pois, o camiñar hacia os sentidos contrarios. Os colonos asedian unha casa en Kusra para apoderarse dela. Os colonos rodearon unha casa ás aforas da cidade de Kusra, ao sur de Naplusa, e estableceron unha tenda de campaña nas súas cercanías en novos intentos de apoderarse dela, e demoleron terras agrícolas na aldea de Saler, ao oeste de Naplusa, no contexto dos ataques de asentamentos contra varias provincias. No contexto dos cales atacaron os cidadáns e súas propiedades. Mártir ferido e ferido por disparos hacia reunións de persoas desplazadas. Operacións militares, os bombardeos e os disparos continuaron onte ao largo das zonas orientais da Franxa de Gaza, especialmente ao oeste das cidades de Khan Yunis e Gaza, ao norte da Franxa de Gaza. A ocupación entrena a colonos menores para atacar os palestinos en Cisjordania. Unha investigación realizada polo canal de Al Jazeera monitoreou un fenómeno grave, o uso de colonos menores como instrumentos de intimidación e desplazamento nas aldeas de ocupación cisjordana, donde estes nenos lideran as filas de ataques contra comunidades palestinas, seguidos por soldados israelíes, mentres que os menores continúan filmando, documentando e atacando a poboación. A ocupación acelera 3 proxectos de asentamento en Jerusalén Este antes das eleccións da ANESE. Nunhas poucas semanas, as autoridades israelíes han expulsado 3 novos proxectos de asentamentos na Jerusalén ocupada, incluídas máis de 3.400 unidades de asentamento e un Tuba, Am Lison e o asentamento de Gilo, menos de 3 meses antes das eleccións israelíes. Al-Ayam monitorea novas escenas do sector a luz do continuo sufrimento. Al-Ayam continúa vigilando novas escenas dende a Franxa de Gaza a luz das continuas violacións de ataques israelíes. O agravamento do sufrimento dos cidadáns debido á crisis do auga e o continuo colapso do sector educativo. Entre as novas escenas monitoreadas por Al-Ayam, a unhas escenas que destaca a continuación e propagación da crisis da auga, outra escena que monitorea a destrucción da flota de ocupación de camións que entrega alimentos e axuda, unha terceira escena que dou baixo o título Desastre educativo. Volver desde Netzarin, literatura de feridas frente á aniquilación. Vale, mañán xa non temos tanto contido Spanish Revolution, nos paramos máis e revisamos toda a prensa, vale? Ose o que facemos pois é mirar os principais titulares, vale, que ten a prensa ali. Trump e o muro israelí. Netanyahu rechaza o plan de Gaza proposto por Washington e deixa en evidencia o seu interés no bloqueo da situación. A UNESCO di que 2,4 millóns de nenas afganas negan o acceso a unha educación superior. Accidente de camión en Egipto mata 18 persoas, moitos deles nenos traballadores, na súa maioría nenos que traballaban como traballadores agrícolas. A ver, que barbaridade. A maioría dos mortos teñen 13 e 14 anos, según unha fonte médica. Polo menos 18 persoas, moitas delas nenos han morto cando unha camioneta que transportaba traballadores agrícolas estrellou en Egipto. O accidente ocorriu o martes nunha carreteira do enlace no área de Al-Dawawi da gobernación de Ismailia, según as noticias exicias de Al-Ara. Un de cada 17 nenos está traballando. Aquí están as industrias que impulsan o traballo infantil. A economía de Egipto se estabiliza, pero os desafíos da pobreza persisten. A economía de Egipto se estabiliza, estamos a falar de nenos traballadores de 13 e 14 anos. O Ministerio de Saúde de Egipto dixo que houbo 47 víctimas, entre elas 30 feridos. As víctimas foron trasladadas de urxencia ao hospital na cercana cidade de El Kasashin. A maioría dos mortos son nenos de 13 e 14 anos, dixo a AFP, unha fonte médica do hospital. Víctima máis xoven tiña 10 anos. Os traballadores eran na súa maioría de 2 aldeas da gobernación de Esraquilla e estaban empleados nunha granxa de Ismailia, dixo unha fonte de seguridade local. O presidente Abdel Fattah
El Sisi había ordenado unha investigación sobre o accidente ao Ministerio de Solidaridade Social e o Ministerio de Traballo dixo que proporcionaría asistencia financiera ás familias dos mortos e feridos. As camionetas pick-up son unha forma común para que os traballadores informais en Egipto cheguen ao seu traballo. Polo menos 1,3 millóns de menores se dedican ao traballo infantil, según cifras oficiais. As mortes e lesións en carreteiras no país han aumentado en máis de 10%, según a Agencia Estatal de Estadísticas de Egipto. Os nenos menores de 15 anos registraron o maior número de víctimas de tales incidentes. Ao final, hai tantas cousas por facer e podemos ver que todo isto, o único canta parte do mundo queda por solucionar todos estos problemas, vale? Todo este machismo, toda esta desigualdade que fai traballar os nenos, e aquí preocupándonos por cousas como que non poden desembocar nun barco, todos pendentes dunha final dun mundial que as entradas valen 40.000 euros, etc, etc. Al final, isto é unha puta barbaridade. Incendios estadounidenses contra barcos que, según afirma, intentan romper o seu bloqueo polos portos iraníes. O británico Andy Green establece un récord de velocidade. Trump dixo a Ucrania que non tiña tarxetas, entonces Kiev levou a guerra. Os rescates avivan a esperanza tras o terremoto en Colombia. Ahora vamos a ver este vídeo. Hundreds of thousands, okay? Hundreds of thousands. Esto dice el presidente Trump sin mostrar pruebas de la cantidad de personas que se aprovechan del derecho de la ciudadanía por nacimiento. Y ahora anunció un decreto para aparentemente endurecer algunas leyes existentes o restringir las excepciones que existen ahora para ese derecho. Todo gira alrededor de la enmienda 14 de la Constitución, que dice que cualquier persona que nace en suelo estadounidense o se naturaliza en suelo estadounidense es ciudadano estadounidense. Ahora, no está claro realmente cómo va a ser esta implementación. Ya la Corte Suprema de Justicia le rechazó un decreto que había emitido a comienzos de su presidencia, el año pasado, en el que prohíbe la ciudadanía para los hijos de indocumentados o para los hijos de quienes estén aquí con visas temporales. Es decir, ya la Corte Suprema ratificó el derecho de la mayoría de las personas que nacen en Estados Unidos de ser ciudadanos estadounidenses por nacimiento. Ahora, ¿qué es lo que quiere hacer la Casa Blanca con este decreto? Prohibir la ciudadanía por nacimiento a los hijos de los que llama enemigos extranjeros, aquellas personas que pertenecen, por ejemplo, a algunas organizaciones terroristas, otras organizaciones criminales, y también lo que se conoce como el turismo de parto, que es este tipo de acciones para que una persona llegue embarazada, tenga un hijo en suelo estadounidense y pueda recibir la ciudadanía y los beneficios de los Estados Unidos. Pero ya hay una legislación que prohíbe la emisión de visas con propósito de tener hijos en los Estados Unidos para que se beneficien de los derechos de los estadounidenses. Así que la gran pregunta es ¿qué va a pasar con esto si ya la Corte Suprema le rechazó un decreto anterior? Esto seguramente va a pasar por un largo proceso en las Cortes y lo que se espera es que posiblemente este decreto no vea la luz del día. Medidas racistas, vale? Ao final o fai precisamente por eso, para que de eso se trata. Simplemente sigue levando unha loita racial, vale? Dende as institucións dos Estados Unidos. Contradicindo as declaracións públicas, Trump tomou un vuelo secreto de Turquía en medio da amenaza iraní. Reporteiro rompe o silencio de 26 anos sobre a sesión informativa que precedeu o intercambio de avións Clinton. Un ano despois da toma de posesión de DC, Trump di que o crimen desplomouse. Non é tan simple. Bueno, pois hasta aquí as noticias dos, vale, que outra vez quedaron larguísimas, 2 horas de verdade. Nada, pois xa podedes ver, vale, non cambia absolutamente nada, de feito cada vez máis desastres, de feito cada vez máis derrotas por parte da sociedade, por parte da clase traballadora, que en vez de seguir loitando polos seus dereitos e seguir gañando conquistas, pois acaba cedendo ás institucións a persoas como o de Colombia, vale? Nada, deixámolo aquí por hoxe, mañán seguimos, vale? A ver se mañán pois xa podemos facer todo ese percorrido, vale, por toda a prensa palestina, porque ao final é que senón me leva moitísimo tempo, xa vos digo, aquí me marca 2 horas de grabación, vale, despois o editarlo, quitar silencios así, pois acaba recortándose, pero en principio aí están as 2 horas, vale. Nada, que o pasedes ben, que o pasedes ben e nos vemos.